Señoras e señores, son as 6:29 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos na Voltas co Prato. Podedes parar de aplaudir, público? Podedes parar de aplaudir. Ou aplaudide outra vez, por favor, aplaudide. Como cada tarde estamos na Voltas co Prato, sabedes que estamos neste programa espectacular no que cociñamos todas as tardes en riguroso directo. E ainda non nos seguides nas redes sociais. @Voltas co Prato e temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que fan dúas persoas maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Que tal, como estades? Moi ben. Estou un pouco bailarín hoxe. Sí, vamos. É raro, É raro, en min, verdad? É raro. Bueno, como estás de forza de mércores? Ben. Ben, na mitad da semana. A medio gas. Cando chega o mércores, sodes da xente que di por fin ou sodes da xente que di aínda? Eu sou da xente que di, mañá, cando nos vexamos, xa é xoves. Vale. Dixen así, cando saín do chollo, dixen, bueno, vémonos mañá, xa é xoves. É semi-optimista. Begoña, A min tanto me ten. para ti son todos os días sacrificados. No, bueno, a No, ver, mañá facturación. empezan as miñas vacacións. Mañá estás de vacaciones. Por estás tan contenta. Claro. Pero, Teño unha alegría que desbordo. pero, ti tes vacacións, que Sí, agora 4 días. Bueno, Claro, leva dous de medias vacacións. Vale. Bueno, que veño aquí. Dos de medias vacacións. Bueno, supoño que queredes cociñar, non? Sí. Home, claro. Pois a ver que nos trae a nosa querida María José de Santiago de Compostela. Son María José, son de Santiago de Compostela. A receta de rapantes de hoxe é moi sinxela. Compro 2 rapantes a poder ser bastante grandes, salos, en unha tixola grande, boto aceite de oliva, pouquiño, e doro por unha parte e doro por outra os rapantes. Os retiro para unha fonte de horno. Noutra tixola, o que fago é unha allada normal, deixo facer un pouquiño e apago. Na sartén onde fixen os rapantes, botolle un pouquiño de vinagre de manzana e deixo que ferva un pouquiño e engado isto á allada. Collo a allada, botolle por enriba dos rapantes e metos ao forno, como uns 10 minutiños a 200 grados. Espero que vos guste. Bueno, María José de Santiago de Compostela que nos trae o rapante. María José que xa estivo outro día aquí tamén no programa. E estaba pensando que o rapante igual é un peixe que non ten moito recorrido. Quer dicir, recorre o fondo mariño, non? Pero non ten moito recorrido porque normalmente comemos fritido, non? Aí xa está. Sí, nas casas é moi recurrente, moi rápido de facer. Pero, bueno, hai máis posibilidades. Que vas facerlo? Pois eu vou facer uns roliños de rapante con xamón e queixo e unha salsiña... algo diferente. Rolos de rapante con xamón e queixo, Claro, para darlle un pouco de potencia. Para que non este solo frito, Para que non este solo frito. O pobre E vou rapante. planchar, non vou fritir, Bueno, que me dis? Moi claro. Estás innovador hoxe. Non, isto é sinxelo, é moi sinxelo, pero... Está innovador porque mañán é xoves. Home, claro. Entón xa está innovador. E a nosa querida Begoña, vacacións 4 días, Vázquez? Que gracioso. Pois sí, vou facer un arroz, porque sabes que é o Día Internacional da Paella. E vou facer un arroz de rapante. Xa verás que rico queda. Pero si, o sea, Pero- atención ao que acaba de decir. Sí. É o Día Internacional da Paella, pero vou facer arroz con rapante. Arroz con rapante, porque vou usar a súa espiña para facer un caldo super rico que xa verás que ben queda po arroz. Entón, ti serías a típica persoa que odiarían en Valencia e decir que a paella é arroz con cousas. Bueno, a mí non me odian en Valencia. Vale. Hola, valencianos. Bueno, pois, señoras, señores, cociñamos rapante, non fritido, diferente. Na Voltas co Prato marchamos con Xulio Mato. Pois alá. A ver, Bueno, a canto está o rapante? A canto está? A canto está o rapante? Diocho. A ver sabes máis ou menos a canto está. sobre 7. 7 euros. Sobre 7 euros. 7 euros o kilo, Por aí, non? 7 euros, non é un peixe caro. Anda por aí, non? Ti que vas Anda por ao aí. mercado todos os días. É logo que pensas que os trouxo. Pois ti non, fijo. É máis probable que viñeran eles andando. Bueno. É iso que se arrastran casi polo Eso. chan. Bueno, pois mira, primeiro, A ver. voulle quitar a cabeza. Ajá. A cabeza e a espiña, que xa teño aquí a dos outros. Ah. Eu vou facer un caldiño tamén un pouquiño diferente, vale? Vale, vas facer un caldo de Sí. peixe aproveitando a espiña, Eso, espiña, as cabezas do rapante. E un pouquiño de manteiga. Que raro un pouquiño de Sí, manteiga. pero é un caldo diferente porque é un caldo... A ver, ti sabes que a manteiga ven do leite, entón vai quedar un caldo como leitoso. Así con esa manteiga vai quedar un caldo moi rico, moi clariño. Oe, para a xente da casa, xa que está tan caro o aceite de oliva, sempre podedes acudir á manteiga como Xulio Mato. Claro, Non? que a manteiga tampouco Xulio é que xa moi barata. Leva anos sin ter preocupación polo prezo do aceite, porque como usa manteiga para todo... No, eu consumo moito aceite, Tamén? E agora estou notando, Sí, sí. Sí, sí. Pois mira, eso, quitamos os lomiños. Ajá.
Claro, é que, por exemplo, se queres facer un caldo de peixe que anda caro o peixe sapo, Sí, home, claro. podes facelo con rapante. Sí, home, sí, mira, o caldo eu recomendo sempre facelo con peixe blanco, vale? Porque o peixe azul é un caldo moi fuerte e moi invasivo o sabor. Ah, Entón, todo o que sea blanco, o rapante, un lenguado, que estes planos fan uns caldos moi ricos tamén, moi ben. E estás quitando os lombiños, non? E quitamos o lombo, rompemos a espiña E pa dentro. e vámola refogar un poquinho con esa... Só con con esa manteiga, non lle botas nada máis, non, de momento? Ah, vale. Sí, sí, mira, aquí vai ir tamén un poquinho de cebola e un ramiño de perexil. Pois rico vai estar iso, Hombre, isto é un caldiño moi suave, moi sinxelo, Sí. pero o que queremos é que o rapante que xa que vamos meter xamón e queixo, que manteña un poquinho... Leva bastante cebola porque leva máis de media cebola, non? Media cebola, No, por aí. leva media cebola, pero Media que ceboliña. leva dos rapantes, a espiña de dos rapantes tamén. Sí, sí. Vale, Buah. pues damos aí unha ramiña de perexil. Empeza a recén sí, de a ver, verdad? recén, xa empeza... Este é simplemente un refogado, que nos derrita a manteiga, e xa vamos botar Moi a ben. auga e a cocer. Bueno, a xente da casa que nos chama é 664-483419, o teléfono da Voltas co Prato. Queremos saber se cociñades ou non rapante, Queremos saber se vos gusta o rapante, porque hai moita xente que ao mellor non utiliza e só consume fritido. Así que hoxe temos alternativas ao rapante tradicional e ademais repartimos cartiños. Xulio Mato, 50 euros dunha vez. E 50 doutra. Bueno, no Voltas co Prato repartindo cartas. Que máis se pode pedir a golpe de mércores? Que mañán xa é xoves. Estamos na pre-fin de semana. Sí. Estamos na pre-fin de semana. Encarando a rampa cara a fin de semana. Mira, O teu ves, caldiño. xa derreteu a manteiga. Entón agora vamos a botar a auga e vamos a dar caña a tope e vamos a deixar que coza 5 o 10 minutiños só. Ah, vale, Despois como que apagamos. ten que cocer. Vale, Claro, ten que cocer, claro. vale. Para ter un caldo ten que cocer. Non, xa. Pero bueno, eu apunto as cousas que distí, sabes? Para que a xente da casa pense que son inútil. Ten razón, a xente da casa. Home, ten toda a razón. Ten toda a razón do mundo, pero eu, por si acaso, regocíjome na miña inutilidade, entendes? Bueno, pois Son mira, así. un poquinho de xamón, Xamón, un poquinho de queixo, e faz os rolos. vamos facendo rolos. Ves, que guai. Claro, despois Oh, isto vai vamos a estar planchar, chula, claro, vamos a planchar. Sí. Vai estar rico e ademais é bastante sano, Home, xa non era máis sin o xamón, pero... sin o xamón. Pero bueno, tampouco está mal. E agora nada, vou ir colocando e vou ir marcando os meus roliños. Pois marchamos ca nosa querida Begoña, que case está de vacacións. Va, que? Aí ven ela, ca súas vacacións. Mira, meu amigo Kim Barreiros, podes ir visitalo, que estás... Sí, estou perto, sí. Estás moi perto de Portugal, ti, Sí, É que, ademais, ele é miñato, como di, ele é aí do norte. sí, é do norte. Sí. Mira, Miro, que queres que mire? teño aquí, estou facendo un caldo, Ajá. vale, estou refogando un pouquiño, ves os allos que botei nos capel, vale? Dous para que me dentes, coña non sabor. tes, dous. Dous dentes. Tres. Despois vou usar a parte verde do puerro, Ah, vale? E as peladuras da zanahoria. que? As peladuras da cenoria, teño aquí. En vez de usar unha utilizar cenoria... a parte do porro que non se usa para comer. Claro, porque e a parte da hai cenoria que non se usa. utilizar todo. Vale, vamos facer o que é o sofrito do arroz, vamos Sí. usar o mismo co que vamos a usar aquí no caldo, vale? Vale. Entonces, ahora aquí vamos a botar tamén tomates enteiros. Vale, para aí, facer o caldo. Para facer o caldo. Entón, entendo que o sofrito do teu arroz vai levar o mismo. Vai levar o que mismo. Vou distí. botar un pouquiño de allo agora. Un pouco de allo, leva cenoria, Cenoria. leva o allo porro. Sí, despois E leva rematamos tomate. o tomate. Sí, Vale, co tomate. vale. Ahora estou picando. Eu fago unha picada finiña. Así. Moi ben. E tamén lle vamos botar a espiña do peixe. Vale, caldo. ahora vamos botar aquí o caldo, sí. Home, claro. Lo que é lle vou que ese botar é o sofrito. a espiña ao arroz. Ese é o sofrito. É o sofrito, sí. Xa, pero dis espiña, tamén lle vamos botar a espiña ao sofrito non, ao caldo. O caldo. Vale. Entón, vamos a derlomar ahora aquí. Oh. É moi pequeniño, habría que coller un millor un poquinho máis grandes, pero bueno. Bueno, mira, eu podo traer os que podo traer. Bueno, bastante, fixeches que se fuches ao mercado, pa ti xa debeu ser... Que vai ir? Sí Debeu que ser fu. como, bueno, unha aventura. Sí que fu. Cañotas en el mercado. Mira, escoita. Aventuras 2. Que se la ponga Mira, seria. este peixe é super guai, mira, fíxate. Sí. Fíxate. Porque este peixe ten os dous ollos polo mismo lado. E igual a xente non sabe por qué, pero eu sí. Porque son todo un artista da peixoloxía. Son todo un artista. Sabedes por que ten os dous ollos por riba? Porque vai pegado á area no fondo mariño. Sí. E vai ir pegado, claro. Claro, é outra parte que vades ver aquí. Esta parte é moito máis clara porque vai pegada á área. Non, Sí, Begoña? exactamente. Non é así, ves? É para camuflar. Para camuflarse. Claro, Na sí, mira, área. claro. É Xulio Risi. No, estou me rindo porque leva os ollos para arriba para que non lle entre area nos ollos, non? Tamén. Vale, sí.
Ten sentido, ten sentido. Ten sentido, ten sentido. Mira, este é un peixe super guai porque é super planiño. Sí. Por rapaces, aos nenos suele gustar bastante. Sí, sí. Vale. Incluso digo que sí, porque a mí levamos dando toda a vida. Toda a vida. Tamén é baratiño, sabes, non é moi caro, entonces fainos moita comida. Bueno, creo que chegou o momento de que eu vixe a nosa convidada de hoxe, así que pido un fortísimo aplauso para a gran María José de Santiago de Compostela. Ai, María José, que ti máis xa nos conocemos, xa viña... A ti xa é vicio, non? Vir ao programa, é pouco vicio, xa... É vicio, sí. Non tiñas nada máis que facer... Pois non. Claro. Non tiñas nada máis que facer, dixo, bueno, vou ir a esta televisión, ver esta xente. Como estás? A probar. Ben, ben. Estás ben? E o rapante, que tal? Como te levas con el? Ai, gústame moitísimo. Sí? Sí, era a cena de cando era pequena. Ves, a mí miña nai fíxome moitísimos Moitísimos rapante. de cena, sí. A mí Pero me comen fritidos. máis ben. Fritidos? Sí. Sí, quero dicir, o habitual é comelo fritido. Sí. Claro, normal. Churrascadiño, nada máis. Oh, Que bo rico, está, verdad? Sí. rico. Bueno, pero hoxe traenche dúas propostas un pouco distintas. Xa A ver vexo, que che xa. parece. A ver que che parece. Vamos ver o de Begoña, veña. Arríbate por aquí, arríbate o Begoña. Hola, A ver. que tal? Hola, Bego. Que tal? Ai, que ben, Mira, ule. fixen aquí un refogado. Espera, un segundo. Teño que decir que hoxe, señoras e señores, María José, a ver que é o que pasa, porque María José é amiga de Begoña. Xa empezamos. Xa empezamos. É amiga de Begoña. Sí, Begoña, podes mirar, Vale. podes mirar. Sí. Tiña que traer a alguén xa dunha vez. Sí, porque xa isto era costa Isto xa era abaixo, costa abaixo todo. Antes das vacacións. Polo menos. 4 días. 4 días, vaya sí. vacacións. A ver, contalle, veña, María José. Pois mira, estou facendo un refogado ca parte verde do puerro, co tomatiño e ca cenoria, non? Cas peladuras da cenoria. Para aproveitar todo o que é verdura. E pois, ca mesma verdura, o que fago é o refogado do arroz. Camilo verdura, pero que parte que se pode Ca comer. parte que se... Claro. Efectivamente. Exactamente. Entón aquí tamén botei a espiña, e o que fago é tostalo bastante e darlle moi pouquiña infusión ao que é o caldo. Vale. Porque vou a cociñar solamente 15 minutos. Mira, cando dis moi pouquiña infusión, a que te refires? A unha cocción de 15 minutos, Vale. porque son os caldos que Quedan poden máis. amargar. Entonces, o mellor o caldo de peixe é 15 minutos, deixámolo reposar hasta que deixe de facer vapor, e pois colámolo. Entón, Truco. agora vamos a deixalo que ferva un poquinho, que ferva esos 15 minutos, e deixámolo así. O caldo, visto así, ten un aspecto chulo, Daba Sí. moitísimas cosas, verdad, María Sí. José? A ver como está. Sempre ben. que o sofreímos, Ui, queda cuidado. moito máis rico. Vale. Vale, e agora temos aí que o sofrito, que lle vou baixar un pouco, que vai un pouco a tope. Sí, estás queimando un pouquiño. Pero bueno, Estás un vamos ver pouquiño mientras tanto de Xulio Mato, veña. Arrima palo. Atención, Hola, porque María José. Xulio hoxe trae algo que a min Benvida, me encanta. bueno, benvida, Hola. que xa nos vimos máis veces, ahora Sí, xa somos sí, amigos. ahora xa somos tamén amigos, un pouco, bueno. non? Claro, Un entón, pouco, digo pola veña, votación. Pola A ver, votación, digo, a ver. A ver se sodes Bueno, mira, amigos estou- despois cando prove a túa comida, Xulio. Bueno, a ver. Malo será, verdad, hombre? Sí. Bueno, mira, estou facendo fixen uns roliños de xamón e queixo, vale? Co rapante por fora. E agora que estou facendo, como ves que son bastante altiños, estou nos facendo polos 4 lados. Ves que se vayan facendo. E despois, co que me quede aí na sartén, na tixola de os restos de peixe, vamos os desglasar con ceboleta e limón e vamos facer unha salsiña para acompañarlo. Moi ben. Entón vai quedar super suave, vai dar un toquiño ácido moi agradable. Desglasar, Xulio, e sacar Desglasar e sacar todo o todo que este queda pegado. aí. Sacar Moi todo o ben, que queda aí. cañota. Que teño moi... Ano e medio que aprendeu. Teño moi apuntado xa. Bueno, María José, que che parece o que fai Xulio? Moi original. Moi Gústame. original. Sí. Pois, María José, chegou un momento no que me tes que dicir cal das dúas receitas, sí, a primeira vista, crees ti que che pode gustar A máis? primeira vez esta de Xulio parece... Ui, atención, que atractiva. rompemos unha amizade. Imos romper unha amizade no Voltas co Prato, señoras e señores. Imos romper unha amizade en directo na Gañamos televisión de outra, Galicia. gañamos outra. Se non Gañamos perdemos unha... María José, non teño nada máis que dicirche, só che vou pedir que vayas á zona de sufridores Veña. e que vayas pensando en como te vas despedir de Begoña, vale? Veña, un aplauso para María José, que está connosco no Voltas co Prato. Ai, o rapante, María José. Como estará ese rapante, Xulio Mato? Este buenísimo. Ti crees que vai estar Garantizado. bo? Sí. Xa verás. Bueno, imos falar con xente de Brión. Concha, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Ben. Aí en Brión rapantes non tedes? Ai, sí. Como eu sí? todas as semanas ven á pesqueira, eu collos casi todas as semanas. Ai, bueno, pero o rapante non che chega á porta da casa. Sí, Se non- ven bueno, á que me non pesqueira. levas ti. Ven á pesqueira hasta a porta da casa. Bueno, iso é Sí. increíble, O Pues non reparto é. a domicilio do rapante. Pois é todo o pescado de aí de Noia. Ves? Ai, Sí. ainda por riba venche fresquiño. Fresquiño de todo.
A ver, contame, gustache moito, non che gusta? Eres de facer moitas elaboracións ou falo fritido, ti? Eu fago fritido. Ves, pásache como conocemos nós, máis ou menos, Xulio. Claro, pero bueno, pero hai que probar as formas diferentes. Pero o que están facendo aí me encanta. Ti que dirías? Con cal quedarías? Co de Begoña ou co de Xulio? A min o de Begoña debe de estar moi rico, pero o de Xulio gustame moito para facer aos meus netos. Bueno, pero entón con quen te quedas? Quen crees que vai gañar, Concha? Ai, pois non sei, pero eu penso que é Begoña, Bueno, Penso, pero está a cousa moi interesante porque Begoña vai perder unha amiga, pero vai gañar outra, vai te gañar a ti. Claro. Ao mellor daqui sale unha relación de amizade moi interesante, Sí. Begoña. Eu podo ir á casa dela a comer un rapante. Aí está. Pois podes vir que te invito. Veña que vou. Bueno, Concha, pois mandámosche un bico enormísimo. Moitas grazas por chamar. E vente cando queires, vale? Vale, gracias. Veña, Ala, un bico para hasta loguiño. todos. Chao, Ala, chao, chao, chao. Que grande, que Adiós. maravilla. A verdade é que a xente é maravillosa. Xente, o rapante é un dos peixes que máis temos visto polas nosas casas. E, xusto por iso, non sempre o valoramos como se merece. Así que hoxe toca defender a súa honra. En xeral, rapante é como lle chamamos nas Rías Baixas, é meiga nas altas, pero se falan de gallo ou gallo de 4 manchas, son a mesma cousa. Esta é unha parentela de peixes planos, deses que viven pousados nos fondos areosos, por iso a parte de abaixo, que sempre está apoiada na area, é moito máis clara. Habita en profundidades de entre 100 e 400 metros, aínda que pode estar mesmo a 800. E como se alimenta de crustáceos e cefalópodos, pois está moi rico, é así. Probade a cociñalo como propoñen hoxe Xulio e Begoña, todos os detalles. Sabedes onde están? Donde dicimos que van a estar sempre todos os detalles? A ver, dentro da casa. En @voltas co prato, que é onde temos penduradas todas as receitas e onde poderedes velas todas. Incluso a de Begoña Vázquez, que está co seu caldiño, dalle que dalle, tumba, Mira, tumba. o meu caldiño xa está. Buah, Ten boa pinta, verdad? arrecende moitísimo. E cheira. Ves? Moi ben, moi ben. Oiches, eu non Dime. sei se será como o caldo de Xulio. E non sei se o teu sofrito ten que estar así de pasadiño, como tes Sí, ti. ten que estar así de pasadiño, sí. E de feito botei unha culler de tomate concentrado Claro. tamén. Vale, para que me colla Claro. máis color. Sí. Por arroz, porque non vou usar ningún tipo de azafrán, nin de colorante, nin Xa, nada. porque ti, si o queimas non ibas dicir que estaba queimado, verdad? No, Xa. nunca, jamás. Xa. Ela é así. Mira, neste caso, vou usar por cada persona 80 gramos de arroz. Ajá. Vale, que vou a anacarar, así. Vou a mover un poquinho para que me vaya collendo color. E arroz... Anacarar. Palabro de Begoña Vázquez. No. Anacarar, que quere dicir? Nácarar. O sea, Ah. é poñer o arroz de color así. Nacarar. Nacarado, así. Nacarar. Vale. Poñer o arroz do color que ten a tixola. Bueno, se poño do color da tixola, pois poría o negro. Bueno, do que ten a Mira tixola. que eres bárbaro, Estaría negro como o refrito. O refrito non está negro, que ten que ser así. Mira que eres, hoxe vamos finos. Hai que Un marchar pouco a está, ti. Un pouco Querme está, quedar, E non te vou ver. Entón, claro, bótate de menos. non me iba a ver igual. Sí, xa. Tamén é verdade. Pero vas me mandar algún WhatsApp ou algo, non? Sí, solo por fastidiarte. Sí. Sí, Para molestarme. para molestarte. Mira, boto allí Tomate. o tomate que relei, vale. Vale. Entón agora doulle así voltiñas. Que boa pinta, E vou ir botando. Este arroz leva 2 partes de auga por unha de arroz, vale? Moi ben, moi ben. Para estar queimado está ben. Sí, mira que eres, tú sí que estás queimado. É broma, non está queimado, ten que ser así. É así, vale? Sí, sí. Que guai. Entonces agora, Xa coñes o vámonos. caldo directamente. Xa collo caldo porque eu xa tiña medida, pero 2 partes por unha de arroz, Vale, vale? 2 partes de auga ou de caldo neste caso, máis ben. caldo. 2 partes de caldo por unha parte de arroz. Por unha parte de arroz. Importante, porque Sí. ti... Vámoslo mover solamente agora, Claro, vale? que textura queres que teña o teu arroz? Quero que me quede sequiño. Ai, que Este vai me rico. quedar sequiño. Agora vamos a dar 7 minutos a lume forte, 6 a lume máis fluxiño, e por o vamos último dar minuto? co peixe ao final de todo, vámoslo terminar no forno. Pero ora telo a tope. A tope, che dixen. E dixeche 6 alume. 7 a lume forte. Vale. 6 a lume baixo, atensao. Vale. Estás algo despistado, Moi ben, hoxe, moi ben, dime. Entre 4 e pico, depende do forno, No forno. 180, e no forno, para rematalo co pescado, para que se nos faga o pescado. Vale, ten boa pinta o arroz que está facendo Begoña. Vou botar Vamos sal. ver como vai Xulio Mato. Por aquí. Xulio. Eu estou contigo que se está queimado, Eu non digo nada. Eu non digo nada. Digo Que non se che queima a mantequilla do caldo. Está onde está aquí. Mira. Ti que dis? A Sí, mí, flotando. mira meu caldiño, mira meu caldiño. Mira que caldo, mira que caldo. Mira como recende, achégate el.
un caldo diferente, verdad? Sabes que a receta É moi temos lácteo. ese cheiro da manteiga tamén, sabes? Claro. Está moi rico, sí, sí. Bueno, mira, os sea, roliños que xa ole ben, moi ben. os roliños xa teñen marcados. Como ves, están a falta dun toquiño solo. Vale. Vale, porque vamos a rematar aquí na salsa. Vale. Pois eu creo que podemos facer a pregunta de concurso, Xulio Mato. Pero, vale, pero... Mira, No, pero aquí... espera, espera. Vamos coa pregunta de concurso. É que tengo que facer a salsa. Pois veña, pois apura. Que levan dentro os roliños de Xulio Mato? Xamón e queixo. Seguro? Xamón e queixo. Que levan dentro os roliños de Xulio Mato? Xamón e queixo. 664-483-419, chamade ao voltas co prato, temos 50 euros que están, o sea, son de regalo. Só tedes que chamar e dicir xamón e queixo, 50 euros. Así, pola cara. Xulio, que Podes queres ca facer? salsa, sí, mira. Desglasei, como ves, cun poquinho de aceite. Sí. O sea, aceite que quedaba, perdón, botelle ceboleta, pues, chalota, perdón, Ajá. e allo. E agora botelle un par de cucharadiñas de fariña. Vale. Entón, a esta fariña, que vamos a refogar Tens que un ter poquinho tino aquí. para que non se che queime, Claro, non? é que quero que quede máis ben clariña a salsa, vale? Aquí exprimín o zume dun limón e medio. Ves, por iso me cheiraba a min a cítrico. Claro. Que me recendía a cítrico era porque exprimiu un limón. Claro. Vale, vale. E agora vamos a deixar que empece a formarse a arroz e vamos ir mollando co caldo. Hola, que pasado. Ves, ahora mismo xa vai facendo como unha especie de bechamel, que non é bechamel, por ser con caldo vai ser veluté, vale? Aquí o que está facendo, o que fixo é desglasar, que é o que dicía el antes, non? Eso é. Desglasaxe aí, que dá o gusto. E agora vamos ir botando este caldiño. caldiño das espiñas, a manteiga e un poquinho de perexil e unha Hola, cebolla. que pasada, que E bonito. vai nos quedar unha salsa moi clariña, como ves, Qué e con rico. trociños do propio peixe que vai soltando. Sí, gústame. Gústame. Imos repartir cartos, se che parece. Eu encantado. Veña, vamos alá, imos sabemos ata que facer con Ponte ele. Cesures, ali está Ricardo. Ricardo, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, ben. A ver, contame, Ricardo, ti has de comer peixe como a nós ou non? Sí, de todas as formas, como? De todas as formas? Sí, Digo que de todas as formas, cómelo. sí. Bueno, sempre que este feito, a veces cru tamén. Cru tamén? Sí, agora levase moito. Bueno, é verdade, agora levase... Hasta a carne tamén se come crúa, así que, bueno. Que che parecen as receitas que están facendo os cociñeiros? Interesantes. Interesantes, Sí, teñen boa pinta, sí, sí. Eu a de Xulio ten moi boa pinta e trae 50 euros debaixo do peto, así que imos coa pregunta. Que levan dentro os roliños de Don Xulio Mato? Xamón e queixo. Moi ben, Ricardo, 50 euros, que van para Ponte Cesures. Ricardo, unha aperta moi grande, un bico, xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Moi ben, moitas grazas pola invitación. Nada, veña, chao, ata logo, gracias por chamar, ata logo, chao. Chao. Aí está vendo a xente da casa, as dúas receitas, a de Xulio e a de Begoña, espectaculares, con rapante. Non me vou cansar de dicilo, con rapante, porque sempre facemos o rapante fritido. Pois toma, roliños de xamón e queixo con rapante e arroz con rapante por riba. E Begoña facendo ruido. Por É a que riba, lle gusta. por riba. Que? Xa terminei. Xa terminei. Non tens nada mellor que facer. Vamos ao forno, venga. Mira, xa Pero está. isto é un escándalo, Vamos ao forno, veña. Ala. Claro, vou entrar de vacacións, xa estou un pouco Xa estás nerviosa. pasada de voltas, non? Xa estou nerviosa. A ver, o arrociño xa está. O arrociño está, no seu ves, punto. sequiño, ora o rapante está cru, e Vale. vámoslo meter ao forno. Moi ben, pois ímolo meter. Aí está vendo a xente na casa, vámoslo meter no forno. E así facémolo co calorciño que nos Vale. queda por a parte de arriba, xa verás que bonito queda. E dixeches canto tempo ia estar no forno? 4 minutos? 4 minutos, sí, a 180. 180 graus, 4 4 minutiños, minutos. Vale. Eso vai estar espectacular, non? Sí, pero non che vou dar a probar hoxe, Por qué? porque non me apetece darcho. Pois a mí non me apetece falar máis contigo. Marcho co público do Voltas co Prato. Veña, imos alá. Epa! Hola, ahora é cando aplaudides como se fora isto unha festa. Aplaudimos como se fora unha festa, aí está. Hola. A ver, María José. Ai, como estás? Moi ben. Estás tan sorprendida como a min, co Sí, rapante? a verdad que sí. Coas dúas recetas. Coas dúas? Ese toque que lle dá ahora o arroz. Ui, xa está recollendo cable ahora. Xa está recollendo cable. Ti canto valoras a amizade? Moito. A de Begoña moito, ademais. Porque moitísimo, cocina moi ben. Xa. Pois entonces vas a estar Hai que nun probar, cruce hai que de probar. camiños. Hai que probar. Vas ter un problema aí sobre que decidir, A ver, Ao mellor resulta que de repente o de Begoña está riquísimo. Que sabemos que vai estar bo, pero bueno, seguro. E o de Xulio tamén. claro, Bueno, teño que probar, a ver. A decir a verdade, hai que dicir a verdade Hai sempre. que decir a verdade. Coa mão no corazón.
Pos a mão no corazón e dis, a pesar da miña amizade con... Pon aí a mão no corazón, pon a mão no corazón. Aí está. A pesar da miña amizade con Begoña, eu vou dicir... A verdade. Xa está. Prometeu. Volvemos, veña. Imos cos cociñeiros, chámote en 2 minutos. Veña. Gracias por estar aquí. Un aplauso, María José. Vamos alá. Ai. Xulio. Cañotas. Como vas? Moi ben, mira, xa teño aquí o meu platiño Bueno, é moi bonito, eh? platado. Déxeme agarrar Agora isto por simplemente aquí. unha pouquiña salsa por riba. Ala. Esta salsiña de limón. Moi rico, eh? Ao que lle guste o viño, podemos botar un poquinho de viño blanco tamén. No, moi rico. Neste caso, como é unha salsa así rápida e non lle damos moito tempo a evaporar o alcohol, non lle botaría nada máis. Moi boa pinta, Eu penso Moi que boa está. pinta. Despois disto, hasta deixou bonito o plato, por favor. Un aplauso para o maravilloso Xulio Mato. Que despois decimos, Xulio. Gracias por traer o rapante. Xulio tamén sabe ser curioso. Eu tamén sabe ser curioso. teño meu corazón. A ver, tamén. cañotas. Vamos con Begoña que lle chama a forno, Por Dios. Veña. Mira, A ver. aí está. Ala. Que arrosiño máis rico, máis bo. Aí xusto Ahora non vamos se a ve. rematar. Mira, Xusto teño non aquí se ve. unha salsiña de allo negro Ajá. que fixen. Entonces, ahora boto ya así. Bueno. Que auténtica maravilla, E un pouquiño de ceboliño. Vamos a terminar así co ceboliño. Que maravilla. Emplatarelle un para nosa convidada, non? Vamos a pedir Pa tamén amiga, un fortísimo pa amiga. aplauso para a maravillosa Begoña Vázquez. Que crack. E imos coa pregunta de concurso. Veñemos alá. Que tipo de arroz utiliza Begoña Vázquez na súa elaboración? Arroz bomba. Bomba! Bomba. Arroz bomba! Bomba. 664-483419, agora sí. María José, chegou o momento de que te levantes e camiñes cara a nós. Un aplauso para María José. Ai, María José, non podes nin parar, tira recto. Tira recto. Non podes nin parar. Veña. Aí podes observar o de Xulio Mato. O da túa amiga non. Vale? O da túa amiga non o miras. Aí. Vai Bueno. agora. E agora? E agora chegou o momento, así que cando queires, María José, Vamos a probar. coñecida nas Non me redes sociais quemarei, non? como Laurel y Canela, Esperemos que non. a probar. Vamos a probar rapidinho. A ver que é o que pasa. Imos repartir cartiños, imos a Ferrol. Almudena, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Moi ben. A ver, a ti gusta chorrapante por Ferrol consumídelo ou non? Bueno, ese mismo non, a verdad, ese non. Claro, este mismo non porque está aquí, pero outro rapante, no, tampouco. Bueno, sí, Bueno, depende, non? Depende. depende. Sí. Pero queres máis entón de carne ou de peixe? De peixe. Ostras, e cal é o que máis te gusta? O salmón. Bueno, está... Ves, sin embargo, non sei por qué, pero os cociñeiros sempre din que o salmón non é o... Non sodes moi fans, non? Do No, a salmón. mí gusta, o que pasa é que ás veces queda seco, entón é o problema que... Pero eu son como a ti, Almudena, a min gustame moito o salmón. Sí. Vos aí como lle chamades ao rapante? Meiga? Pode ser? Pois, Non sabes? pode ser. Sí, pode ser. Pode ser. Pode ser. O que está claro é que este rapante non é. Por 50 euros. Vamos alá, Almudena. Que tipo de arroz utiliza Begoña? Arroz bomba. Moi ben, 50 euros que marchan para Ferrol. Moi ben, Almudena. Vale, gracias. Un bico moi grande, gracias por chamar e xa sabes que inda que este lonxe Ferrol de Ordes podes vir cando queiras, vale? Vale, Veña, un moitas bico. gracias. Hasta logo. Hasta logo. Chao. Chao. Chegou o teu momento. Pois... Espera, déixame. Dale máis maus. María José, de Santiago de Compostela. María José está diante de sí coa posibilidade de romper unha amizade de anos e anos e forxar outra. De anos e anos. Ou continuar as cousas como están. Tamén María gaña. José, quen gaña ou a voltas co prato e perde ou gaña unha amizade contigo no día de hoxe? Xa me trabuco dos nervios. Pa min Begoña. Está boísimo. A verdad que sí. Oye, o corazón, un pouquiño, ou non? Oye, o corazón ou estaba bo? No, está boísimo. Sí. Boísimo. Está Este boísimo. tamén está bo, pero o arroz que non é o meu, mira, espectacular. Bueno, Bueno, pues moitísimas gracias por vir. Señores, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, queden coa hora galega. Lembren que mañán temos máis receitas no Voltas co Prato, por suposto. Cociñade na casa, non fagades como a mí. Veña, ata mañá. Chao.